As mensaxes son pequenas comunicacións de texto que podemos enviar e recibir a través do noso teléfono móvil. Todos os teléfonos intelixentes traen instalados por defecto un servicio de mensaxería curta chamado SMS. Estas mensaxes permiten enviar e recibir textos de hasta 160 caracteres e normalmente teñen este aspecto e este icono na pantalla de inicio ou un parecido a este. Pero existen outras moitas aplicacións para enviar e recibir mensaxes no mercado. Estas aplicacións van asociadas a outros programas ou teremos que descargalas. Poden ser como o WhatsApp, o Messenger, o Hangouts. En calquera caso, todas funcionan dunha maneira moi similar. Imos ver como enviar unha mensaxe SMS. Accederemos a través da icona principal, desplegaremos unha ventana na que teremos que completar o destinatario, que o podemos completar introducindo directamente un número de teléfono ou accedendo á lista de contactos. Unha vez que temos o destinatario, pulsando en este espazo que é onde vamos a escribir, detallaremos o que queremos comunicar. Simplemente utilizaremos o teclado táctil para escribir. Temos un botón de máis onde poderemos acceder tamén ao envío de emoticones, iconos ou archivos de texto ou de imaxe. Cando temos o mensaxe listo, simplemente buscaremos a frecha ou botón de enviar, pulsaremos e enviaremos a mensaxe. Recibir mensaxes é moi sinxelo e abrilos moito máis. Simplemente teremos unha notificación na nosa pantalla donde premendo sobre ela accederemos ao contido da mensaxe. No contido poderemos ver, aparte do que nos queren comunicar, que persona nos envía e a que hora nos ten enviado esa mensaxe.